Como valora vostede a Idade Media dentro da historia de Galicia? É unha pregunta oceánica. Eu creo que o maior valor que ten a Idade Media dentro da historia de Galicia é que é a época na que se xesta e consolida a identidade diferenciada de Galicia, é dicir, a súa lingua, unha cultura propia, unas institucións en parte peculiares, en parte comuns co resto da península, e, por lo tanto, ten esa importancia de ser o berce do que hoxe é Galicia como identidade, é dicir, para os nacionalistas unha nación, para outros non, pero en todo caso é obvio que a sociedade galega ten unha personalidade diferenciada das demais, e iso xéstase e consolídase na Idade Media. Como definiría vostede o reino medieval de Galicia? Pois o reino medieval de Galicia nin é nin deixa de serlo, é dicir, é unha especie de Guadiana que en determinados momentos, non moi longos, pero en determinados momentos, ten un rei diferente do de Asturias ou Asturias-León, noutros non, e así vai até que chega Fernando III e, digamos, se implanta definitivamente a un centro de poder externo a Galicia, non? Entón, o que si é obvio, e iso é algo que están salientando moito a historiografía nacionalista, é que na alta Idade Media se cadra por herdanza da época romana. Os árabes, por exemplo, a todo o que era cristiano no norte e no noroeste chamaban Galicia, un pouco por la herdanza da Galaecia romana, e non só os árabes, sino tamén os carolisios e outros, de maneira que había unha certa identificación de Galicia co que a historiografía nacionalista española logo simplemente chamaba Reino de Asturias ou Reino de León, agochando, digamos, a presencia de esa Galaecia, que, por outra parte, durante os séculos da Alta Idade Media, o século VIII, IX, X, desde o punto de vista demográfico, territorial, etc., era o máis importante do conxunto dos reinos cristianos do noroeste, o sea, isto é obvio, non? E ademais era unha zona onde os musulmáns apenas tiveron presencia, chegaron, non lle gustou isto e marcharon, é dicir, que estiveron moi pouco, non deixaron pegada de ningún tipo, e, polo tanto, na que houve unha continuidade moito maior das estruturas sociais e mentais tamén do Baixo Imperio e da época sueva visigoda que noutras zonas, non? Por lo tanto, na Alta Idade Media o Galicia si é materialmente un reino, ainda que o rei non estivese nunca aquí, a sede real, sino que estivese no Oviedo, non? Logo deixa de serlo, é dicir, logo deixa de serlo. E ademais é curioso porque, ao contrario do que ocorre na parte oriental da península, en que na Coroa de Aragón cada reino ten as súas estruturas propias, as súas cortes, etc. Aragón ten as súas cortes, Cataluña ten as súas cortes, Valencia ten as súas cortes, aquí non. Galicia queda susumida institucionalmente nunas institucións comuns a todo o reino primeiro de León e despois de Castela León, non? E non só susumida, sino incluso anulada, porque non hai que esquecer que a partir dun determinado momento Galicia deixa de ter representación nas cortes de León e despois nas cortes de Castela.
e ten que pasar séculos, até o século XVII, cando xa as cortes non servían para nada, en que ten que pagar para recuperar o famoso voto en cortes, que até ese momento exercía a cidade de Zamora en nome de toda Galicia, non? Por lo tanto, é un reino, sí, dende moitos puntos de vista, é un reino, e de feito é recoñecido institucionalmente como tal polos reis católicos, paradoxalmente. Por un lado anulan moitas cousas propias de Galicia, e por outro lle dan ese título de reino, cunha xunta, a Xunta do Reino de Galicia, que recoñece esa singularidade do país dentro da estrutura da monarquía castelán. Salientaría vostede algunhas das persoaxe, algunha persoaxe ou persoaxes relevantes na historia medieval de Galicia? Home, podíamos salientar moitos, pero eu salientaría por un lado na parte primeira a familia Guterres, que deu moitos reis a monarquía inicial, a parte de San Rosendo, e logo evidentemente a figura que salienta por riba de todas as demais no medievo galego é a de Diego Xelmírez, o sea, eso é algo obvio, non? Por moitas razóns, non? Acontecementos relevantes, acontecementos importantes que sexan dignos de... Aquí hai moitos, e non só acontecementos no sentido de Venemán francés, sino tamén procesos, é dicir, eu teño aquí seleccionado 7. O primeiro vou por un orden aproximadamente cronolóxico. O primeiro é a inventio do sepulcro de Santiago Apóstol, eso está claro, non? E as súas consecuencias, é dicir, como despois, gracias á alianza entre o rei, naquel momento asturiano, Alfonso II Casto, e o bispo de Iria, despois de Compostela, unha alianza interesada, eso se potencia, dá lugar ao Camiño de Santiago e todo o que significa o Camiño de Santiago na Idade Media para Galicia, desde o punto de vista económico, ideolóxico, artístico, etc., etc., etc. Por tanto, a inventio do sepulcro e o Camiño de Santiago son, de entrada, un dos acontecimentos, procesos máis importantes da Idade Media. O segundo é un proceso máis que un acontecimento, é a xénese dunha lingua, unha literatura e unha cultura propias, que é un dos fundamentos maiores desa identidade diferenciada de Galicia. O terceiro é a colonización cisterciense, que cambia a base productiva do país dunha forma importante, e que, ademais, un dos aspectos de ese predominio que vai adquirindo o señorío eclesiástico sobre o señorío laico nos eidos económico e social. Como é ben sabido, e isto ten a súa importancia despois na Idade Moderna e incluso na contemporánea, en Galicia o señorío eclesiástico ten moitas máis terras, moitos máis vasalos que os señores laicos, que a nobreza laica. E isto é algo moi importante. Despois, evidentemente, xa no século XI, a separación da Galicia Sur e a creación ulterior do Reino de Portugal, que deixa a Galicia, por un lado, nunha retagarda respecto ás dúas potencias do occidente peninsular, Portugal e Castela, e que ademais a mutila, a privada da mitade, máis a mitade que fora xa desde a época romana a máis importante. O convento bracarense, os 3 conventos xurídicos da Galaecia, o lucense, o asturicense
E o bracarense era o máis importante, o máis rico e o máis tal. Incluso, de aí ven o nome de Galicia, que era o nome dunha tribu, os Caraequi, ao noroeste de Braga. O sea, que, quero decir, é unha amputación tremenda o feito de que a Galicia Norte e a Galicia Sur se separen. E é, digamos, unha condición de imposibilidade de que toda a Galicia se convirtise en algún momento nun reino realmente independente e propio, non? A que se convirte é a Galicia Sur, pero a Galicia Norte queda aí relegada. Este é un proceso importante, porque ten consecuencias de cara ao futuro, é o xurdimento e a generalización do foro como réximen predominante de tenencia e explotación da terra, porque vai configurar unha estructura social, sobre todo cando a fidalguía, xa no século XVI, se meta como clase intermediaria entre os señores do dominio directo e os campesiños do dominio útil, e cree, eso xa na Idade Moderna, cree esa estructura, podríamos decir, triangular, da maior parte da sociedade galega, señores, fundamentalmente eclesiásticos, fidalgos intermediarios, labregos foreiros. E iso vai continuar até moi avanzado o século XIX. É dicir, e isto empeza na Idade Media co foro. Logo está, isto si son acontecementos, as guerras irmandiñas, xa na crise baixo medieval, nomeadamente a segunda, porque a primeira guerra irmandiña é máis ben unha chaguería, é dicir, un levantamento contra un señor feudal. A primeira guerra irmandiña é unha guerra de índole medieval, aínda. A segunda non. A segunda guerra irmandiña está anunciando as revolucións da época moderna, porque aí xa son as clases urbanas, xunto con unha parte da baixa nobleza e tal, as que se rebelan contra a nobreza e as que están, de alguna maneira, pedindo outro tipo de sistema político distinto ao da Idade Media, dun modo aínda moi incipiente, non tan claro como pode ser dos comuneros de Castilla ou no século XVI, pero empeza xa a anunciarse, e, por tanto, e logo a derrota dos irmandiños senta as bases do que será, digamos, o sistema que implantarán os reis católicos despois, non? E logo xa, non sei se isto é da Idade Media ou é do final da Idade Media ou do principio da Idade Moderna, evidentemente está os cambios radicais na xerarquización dos poderes, no sistema de poderes, que implica a consolidación do reinado dos reis católicos e da súa aplicación a Galicia. Cales son para vostede as institucións máis relevantes da historia medieval galega? Bueno, depende do que entendamos por institución, pero eu creo que a institución máis relevante na historia medieval de Galicia, polo menos a partir do século XI, é o Arzobispado de Santiago. Eu creo que é decisivo non só na distribución dos poderes en Galicia, sino tamén na relación entre os poderes galegos e os poderes extragalegos. É dicir, aí está sempre metido polo medio o señor de Santiago, o arzobispo. E a outra institución, como institución, pois o réxime señorial, é dicir, o réxime señorial que é o, digamos, o que define a todo, a sociedade e isto. Por lo demás, Galicia, como xa dixo antes, non ten institucións políticas propias na Idade Media. Non ten unhas cortes propias, non ten non sei, un delegado e tal. Ás veces ten un rei propio, pero nunca se estabiliza como tal, sino que antes ou despois ese rei propio o acaba sendo defenestrado
polo seu irmán, como é o caso de García, a que se lo cepilla Alfonso VI, ou pasa de ser rei propio de Galicia a ser rei de todo o resto do reino. E, por lo tanto, non se pode entender eso como unha institución propia de Galicia. Que historiadores cree vostede que marcaron un antes e un despois na historia medieval de Galicia? Bueno, eu non sou moi experto neste ámbito, pero das miñas lecturas, eu, bueno, por suposto entendo que o primeiro que dá unha visión moi moderna da historia medieval de Galicia é Manuel Murguía. Non o Manuel Murguía dos anos 80 e 90, sino o Manuel Murguía dos anos 60 do século XIX. O Manuel Murguía da Historia de Galicia de Soto Freire, publicada por Soto Freire Lugo, sobre todo nese discurso preliminar e nesas consideraciones xerais sobre a historia de Galicia, na que é de unha riqueza analítica que logo el mesmo abandona despois por motivacións regionalistas, en a que, digamos, os problemas da Galicia medieval, sobre todo na Baixa Idade Media, non veñen da opresión de Castela únicamente, nin siquiera principalmente, sino das loitas internas intestinas da nobleza galega e de como esa, sobre todo a nobleza laica, para compensar os graves problemas económicos que lle creara a peste negra e a falta de brazos e a caída das rendas, se dedica a agredir e a roubar e a presionar a nobleza eclesiástica, aos señoríos eclesiásticos, e aí hai unha época de loitas internas tremendas que para Murguía é das causas principais de que Galicia non levante cabeza durante a Idade Media. E como paradigma desto, a súa valoración de Pardo de Cela, absolutamente diferente da que harán despois os nacionalistas. O Manuel Murguía de 1866 e 65 e 66, que di cando describe a execución de Pardo de Cela? Di: así respiró Galicia. É dicir, o considera como o que era. Un señor, como se di en castelán, de horca e cuchillo, que iba ao seu e ao carallo, o sea, e que Galicia importaba, vamos, que ni tiña esa idea, o sea, e que se é axusticiado, como outros nobles foron represaliados, porque non aceptaba o novo poder dos reis, e porque se fixo ilegalmente coa cidade de Viveiro e a colocou a súa jurisdicción así a las bravas. Logo Murguía cambia isto, cando tal, e empeza a botarlle máis as culpas a Castela e menos aos actores internos do rei. O historiador que marcou un antes e despois desde o punto de vista positivista é Antonio López Ferreiro, como é natural, e logo eu creo que se entra nun pantano historiográfico no primeiro tercio do século XX. Hagas na prehistoria con López Cuevillas, os restos se dedican a glosar, e ás veces a glosar mal, aos clásicos do século XIX, e hai que agardar a gran renovación historiográfica dos anos 70 para ter unha Idade Media e en todas as cidades, na moderna, etc. E no caso concreto de Galicia, esa renovación se inicia coa chegada aquí dun catedrático non galego, Ángel García de Cortázar, que introduce nos estudios medievais de Galicia o método dos anales, e logo ele e os seus discípulos continúan por aí. Eu creo que ese é o punto de inflexión máis recente
da historiografía sobre a Idade Media en Galicia. Podemos decir que a historiografía galega, despois da transición, adaptouse a historiografía xeral europea, non? Sí, bueno, como todas as historiografías da Península Ibérica. É dicir, entran as dúas grandes correntes que nacen no período de entreguerras en Europa e que aquí quedaron bloqueadas pola dictadura, que son, por un lado, a Escola de Anales e, por outro lado, esa escola do marxismo occidental, por decirlo así, dun Pierre Vilar en Francia, o de un Thomson, un Hobsbawm en Inglaterra, e iso empeza a entrar aquí cando chegan aquí a Santiago, cando o ven un catedrático de Santiago descubre o Mediterráneo cando va a un congreso internacional, o caso de don Antonio Eiras, por a historia moderna, ou ben xa chega aquí con esa nova perspectiva posta, como é o caso de García de Cortázar en historia medieval. A historiografía de tipo marxista tarda máis en entrar. Primeiro entra Anales e depois a outra. Ainda que as dúas, como ben sabes, están algo emparentadas. Que papel cree que teñen vostede as mulleres na historia medieval de Galicia? Bueno, había que diferenciar entre estamentos ou clases sociais. Tampouco teño moito coñecemento deste asunto. O que si teño idea é que nos séculos primeiros da Idade Media a muller ten algo máis de papel, sempre está subordinada ao varón, eso é obvio, e universal, dende moi antigo, ademais. Pero tiña unha maior liberdade, un maior grado de liberdade na toma de decisións, de tal, nos primeiros séculos. E logo, cando se vai afianzando o papel da Igrexa no adoctrinamento das clases, eso vai menguando até chegar a mínimos, agás nalgúns casos individuais de aristócratas ou de membros da familia real que puedan chegar a ter unha relevancia. Pero a masa social das mulleres eu creo que xoga un papel decrecente no que se refire a súa. O que non sei, e eu creo que non está estudiado, pero igual estou dicindo unha barbaridade, e saberán mellor que a mí isto, o que non sei é nas clases populares. Non sei se está estudiado ou non. Non sei se nas clases populares, e especialmente nos labregos, a situación era esa. Pode que non. Por lo que se ve despois, pode que a muller labrega, dentro da familia labrega, nas aldeas e tal, tivese algo máis de peso nas toma de decisións, no goberno das explotacións familiares, etc. Pero, polo que sabemos, un papel triste. Cree vostede que houbo e hai mitos históricos ou historiográficos galegos e non galegos que marcaron o entendimento e a escritura da historia medieval de Galicia? Mitos. Bueno, máis que mitos, son actitudes. É obvio que a historiografía españolista, especialmente desde mediados do século XIX, coa obra de Modesto da Fuente e de todos os demais, tende a ocultar, a ningunear a Galicia dentro do que estaba ocurrindo na Idade Media. Por un lado, Santiago sí, Santiago y cierra España, Santiago de Batalla de Clavijo, Santiago, pero Galicia non. De feito, eses historiadores que xa eran medio profesionais,
me estou referindo ao século XIX, nin siquiera recollen as mencións a Galicia como elemento predominante da alta Edade Media noroccidental, que están nas fontes, nas fontes árabes, nas fontes carolinxias, incluso en algunas fontes peninsulares. O ocultan conscientemente. ¿Por qué? Porque todo nacionalismo necesita un relato histórico, a ser posible lineal, en que, digamos, a nación se vai formando sin problemas desde un determinado punto, etcétera, etcétera. E aquí a historiografía nacionalista española ten moi claro cal é ese relato. O relato é visigodos, reino de Toledo que goberna toda a península. O primeiro reino que goberna toda a península, e logo ven o accidente desgraciado dos musulmanes e desaparece ese reino, pero quedan as sementes. E onde está esa semente? En Don Pelayo, que nin se sabe se existiu ou non, pero que o convirten nun descendente dos godos. E logo chega Alfonso III e os seus escribas a santificar xa ese relato, dicindo que a monarquía asturiana é a herdeira lexítima dos suevos. E, polo tanto, aí nada lle pode facer sombra a esa monarquía asturiana herdeira dos visigodos, que logo vai a León, de León a Castela, de Castela a unidade peninsular cos reis católicos, e está clarísimo. E aí Galicia estorba. Sobre todo tendo en conta que do ventre de Galicia naceu Portugal, que tamén estorba nese relato. Con lo cual, aí hai uns mitos extragalegos da historiografía españolista, que eso logo se prolonga durante todo o século XX e chega a hoxe, que, digamos, intentan ocultar a Galicia. Naturalmente, como reacción, ven a historiografía, cando aparece, a historiografía galeguista, a historiografía primeiro provincialista, logo regionalista, logo nacionalista galega. Que ten que facer? Un relato antitético, pero igual de lineal. E entón, ten que existir Galicia como reino, primeiro, despois como nación, iso xa verá despois, dende o principio. E entón todos os episodios que se poden coller do reino de reis privativos de Galicia, pois se collen, se recuperan do esquecemento interesado da historiografía española e se magnifican. E se establece un relato contrario, onde é, digamos, a opresión de Castela e de tal e cual, a que está ocultando unha realidade que en parte é verdade e en parte non. E como culminación, e volvemos a este elemento deste relato, está Pardo de Cela. Está Pardo de Cela, que ademais é moi curioso. Claro, por que escolleu Antón Villar Ponte e Ramón Cabanillas ao que chamaban o Mariscal, Pardo de Cela, cando había outro noble galego que ese sí que tiña unha intención política de separar Galicia de Castela e unirla a Portugal, que era Pedro Madruga, e que tamén acaba suicidado polos reis católicos. Porque a figura de Pedro Madruga sí se adecuaría mellor a ese relato de loita de liberación nacional, algo delirante no século XV, de relato de liberación nacional que se lle atribúe a Pardo de Cela.
Sin embargo, o problema está en que, aparte da ignorancia na súa propia historia que teñan os nacionalistas, que era considerable, a cuestión está en que a morte de Pardo de Cela, a execución, ten uns elementos teatrais, épicos e heroicos, casi como unha tragedia shakespeariana, que a facía moito máis doado para convertilo nun mito de héroe de liberación nacional, que non tiña de héroe de liberación nacional nada. Sabes o que lle pediu Pardo de Cela ao conde de Lemos despois da Segunda Guerra de Mandiña? Cando o conde de Lemos conseguiu recuperar os seus territorios e tal, que colgase aos vasallos dos Carballos. E o conde de Lemos, con moi bo criterio práctico, dixo que el dos Carballos non comía. Que opinión ten vostede sobre o coñecemento popular que hai sobre a Idade Media galega? Mala, moi mala. Pero non sobre a Idade Media galega, e sobre calquera idade pasada. O sea, quero decir que a ignorancia do pasado, incluso entre universitarios, é alarmante. É alarmante. Mira, meu fillo Pablo, que é catedrático en Estados Unidos de ciencia política, me comentaba outro día por teléfono, absolutamente alucinado, que un estudiante de universidade de ciencia política non sabía que era Eisenhower. Non sabía que era Eisenhower. Bueno, e ti lles falas agora a maior parte dos estudantes de universidade, non digamos xa xente común, de cousas de que era Franco ou da ditadura de Franco, e é como se ia falar de Julio César, máis ou menos. O sea, quero decir que o descoñecemento da historia popular masivo é mínimo, e o que é peor, a maior parte das cousas que creen saber son falsas, porque as collen ou de cómics, ou de series, ou de pseudohistoriadores tipo Pío Moa, etcétera, etcétera. O sea, que fatal. Quería preguntarlle tamén polo seu libro A Historia Mínima de Galicia. Sí. Como foi a escritura da parte de medieval? Recorda vostede... Pois a escritura da parte medieval, como a das partes que non son de contemporánea, que é mi especialidade, foi volver a ler aos historiadores que me merecían máis respecto da época, e extractar o que deles aprendín, por suposto aplicando os meus criterios a miña concepción da historia e do mundo, pero tampouco tiven que facer moitas correccións ao que resumín, pois no caso da historia medieval, pois de Pejerto, de Melindo, de Mari Carmen Pallares, de Fernando López Alsina, en fin, dos historiadores serios que se ocuparon da historia de Galicia. Porque pareceume moi relevante a parada que fixo no século XIX. Entendo, entón, que vostede valora moito a historia que se fixo no século XIX, non? Eu valoro bastante algunhas historias que se fixeron na Galicia no século XIX. Valoro moito a de Manuel Murguía, porque ademais a colocou no seu tempo, é dicir, que tendo en conta de onde partía Murguía, os medios que había na época, etcétera, etcétera, eu creo que a historia de Galicia de Murguía, hombre, ten as súas cosas discutibles e tal e cual, pero é un paso adiante respecto do que había antes, moi considerable. Valoro moi mal a de Viceto. De Viceto é a típica historia romántica no peor sentido da palabra, é dicir, é máis novela que historia, pero bueno.
E valoro ben, pero de outra maneira, a de López Ferreiro. E pouco máis, porque logo está Martínez Padín, que, bueno, é unha figura de segunda división, está o precursor Berea de Aguiar, que ten o mérito de meter o tema do celtismo pero ten un mérito máis ideolóxico que historiográfico, e iso. Pero eu creo que Murguía e López Ferreiro son os dous grandes peares da historiografía do século XIX. Non ten a impresión de que a historiografía do século XIX moitas veces é demasiado esquematizada, non só no caso de Galicia, sino tamén no caso de esquematizada en que sentido? Que esquematizada como romántica, como pouco que é pouco valorada. Sí. Sí, bueno, pero é que hai de todo. Hai de todo na historiografía do XIX, en Europa me refiro. Hai de todo como en botica, claro, porque non sei como explicarte, hai autores como Michelet, tal, que son autores que aportan cousas, que avanzan cousas. Por suposto, a historiografía do século XIX é sempre unha historiografía pragmática, no sentido de que ten unha finalidade extrahistoriográfica, que é construir a nación. Sexa esa nación Francia, sexa España, sexa Galicia, sexa que sexa. Esa é nacionalizar a historia. E iso, evidentemente, marca uns límites ao carácter, entre aspas, científico. A dimensión científica da historia lle marca uns límites moi claros, ¿no? E, polo tanto, tal. Pero, ao mesmo tempo, hai, en algúns autores, unha pulsión positivista que convive conflictivamente con esa outra pragmática, que os levan a manexar cada vez máis documentos, intentar que o que contan é veraz, etcétera, etcétera. E, por tanto, nesa pugna interna da historiografía do XIX, pois hai cousas que valen a pena, non? E que... E outra cousa que quería preguntarlle, ao hilo do fío do que falou antes, esa especial retardo na chegada do marxismo ao medievalismo, non? Falaba vostede. Cree que é só do medievalismo ou é tamén para outras áreas? É para outras áreas tamén. Ten algunha explicación a ese retraso? Ten a explicación de que se coñecen despois os grandes autores, os grandes tal, e que ademais, claro, quenes son os grandes exemplos desa historiografía marxista nova, ou de inspiración marxista, aquí, que chegan aquí? Pois o primeiro que é Pierre Vilar, é o primeiro que é máis coñecido a través de Cataluña. Logo está, claro, o caso moi peculiar, que non se pode decir que fose marxista ni moitísimo menos, pero que tiña cousas que sí, de Vicente Vives. E entón eso entra despois, porque a renovación desa historiografía ven máis pola historia política e máis pola ciencia política, primeiro. Ao estudiar o movimento obreiro, a estudiar tal e cual. E logo, lentamente, se vai aplicando, transformándose, pero se vai aplicando a outras cosas. Pero, como a historia política cae en desprestixio naqueles anos, e que o máis prestixioso é a historia económica e a historia social, por influencia de Anales tamén, porque Anales en historia política é un desastre. Non lles interesa, o sea, quizá por reacción ao que foi a historia decimonónica, precisamente, claro, pero é un desastre, non? E, en cambio, a xente de máis ou menos marxista, non necesariamente dogmática, pero tal e cual, non pode prescindir da historia política e da relación entre historia social
a historia política, eso non pode prescindir de ello. Entonces entra despois. E vostede aí ten algún papel nese aterrizaxe do marxismo? Eu creo que non. Non. Porque eu teño o papel de que eu evidentemente teño unha formación marxista clara, e nunca renuncié a ela, e eu utilizo naqueles obxectos de estudio que tal, utilizo elementos básicos, non dogmáticos ni panfletarios, pero si básicos do que se dá en chamar o materialismo histórico. Pero, bueno, eu creo que a miña influencia é moi pequena na historiografía galega. Pero ao menos na facultade de Xeografía e Historia sí, non? Dar a coñecer... Non, eu creo que o máis influente na facultade de Xeografía e Historia na área de contemporánea é Villares e os seus discípulos. Eu pude influir nas miñas clases en algúns alumnos, pero non